Son mariscadora, máis ben parquista, hai como 50 anos. Eu son a maior non, a segunda de 7 irmáns, pero xa sabes que cando antiguamente a muller a maior, esa bregaba con todo, non? E, bueno, pois tiña que quedar con meus irmáns, fui un pouco á escola, iba ao mar de vez en cando, con 9 anos, e logo, ao casarme, xa me dediquei totalmente ao mar. A miña vida é o mar, eu non podo vivir sen o mar. Pois a persona que cultiva o seu propio parque, a súa propiedade. Inda que é unha concesión por 30 anos, entón eu cultivo o meu propio parque. Vivo como calquer pobre. Eu síntome feliz, a muller máis feliz do mundo, porque son un pouco ambiciosa. Moita felicidade. Pero eu recordo a miña infancia, sin ter nada. Tiñamos que dormir 7 fillos máis meus pais. Pero ainda así a miña infancia, sempre o digo, moi feliz, porque mira, nos viñan as nochebuenas, viña unha festa, meu pai e miña nai cantaban que era Gloria bendito oilos. Sí, eu ali son feliz, son unha persona, non me doi nada, ni non artrosis como teño, que eu tuve un tumor na columna de 4 centímetros, estuve casi parapléjica, e hai 24 anos que me operaron e aquí me tes. E quedei nova. Non é que quedara nova, é que eu, como me gusta tanto o que fago, cando estou traballando teño dolor. Bueno, hai de todo. Eu, hasta hai pouco, estuve enfadada con un tipo, eu, polas boas, tiras máis nunha que le deixo-me caer, pero cando teño que defender o meu, non. Pero polas estracas e polos lindes, máis dun achazo hubo, Poida que ti, se eres meu veciño, se te podo fundir, te fundo. Sin embargo, a este que ven de fora, o vou axudar. Sempre fomos moi desunidos en Carril, moi desunidos. Tenaz, honrada e boa nai. Amor, Carril, meu marido, Rita Jaibor, Ramón e Luisa, meus pais, un coche. Eu, gracias ao coche, fago tantas cousas, se non me sería imposible. Pa que quero joias? Eu quero un coche para poder moverme. O meu raño, home. Os meus fillos. O motor da miña vida. Pois a vida é un paso en falso. Che vai marcar para toda a vida. Eu din un paso en falso cando tiña 19 anos. Fui nai solteira con 19 anos. Cando daquela todo o mundo che señalaba, sin embargo, eso me fixo moi fuerte. Aos 3 anos xa me casei con este maravilloso home que teño, que nunca me botou nada en cara, nada. Entón, que lle pou pedir á vida? Superei unha enfermedade en que casi estaba parapléjica. Para min é un aquel de superación, de que todos os días te tens que superar. Se ayer collín un capacho de meixas, mañá teño que coller 2.